tale straniera tanto amava. Amo te, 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 amo te. Voy a buscar un poema y encuentro a Antón Lopo bebiendo vino de Vilachar en una taberna. Saludámonos e invítame a sentar o seu carón. Il di que o vino de Vilachar, la Ribeira Sacra, ten un fondo de lonja y una densidad de árbedo. Eu pido otro vino para comprobarlo y efectivamente prescribo a lousa y o árbedo. Cunas notas astringentes, digo para facerme interesante, que me lembra os morotes. Efectivamente, reafírmase Antón Lopo, e máis relaxado, explícame que está a tratamento. Os párpados hinchados, as enrugas, acumuladas as enrugas na comisura dos labios, como envoltorio dun caramelo, confirma unha longa temporada de alleamento. E ademais, engade, quedei no paro. Increíble, digo. Despois dunha longa conversa, pregúntolle se el como poeta busca beleza. E il explícame que non busca nada. Espero con paciencia botánica. Eu, tal vez polo viño, sosteño ya a mirada. Hai plantas que esperan as súas víctimas. Il sorri, claro, as plantas carnívoras. Pero reparen unha cuestión. Hai plantas carnívoras, pero non hai plantas herbívoras. As plantas non se comen entre sí. Recoñezo que é unha cuestión na que nunca reparara. Recoñezo, Antón Lopo, que é unha cuestión na que nunca reparara. Pois é unha cuestión interesante. Alimentar as especies ca carne da súa propia especie. Últimamente estílase moito, din que así as especies producen máis. Sempre me preguntei se cando comes carne, comes a memoria de esa carne. Se hai unha memoria que non lembramos si está na carne. Unha memoria que non nos pertence, que non forma parte da nosa experiencia, senón da fame da nosa especie. Está falando, Antón, dunha caste de sobrevivencia? En absoluto, amigo. Falo